O Salón de Plenos do Concello de Noia acollía este mediodía o acto de presentación da 17ª edición da Travesía Solidaria a Nado entre os peiraos de Testal e do Freixo. A proba de aproximadamente uns 3,5 km de percorrido celebrarase o vindeiro xoves 15 de agosto, a partir das 4:30 da tarde. Non terá un carácter competitivo, polo que non será necesario estar federado para poder participar. Proba que non ten carácter competitivo, non é necesario estar federado para participar nela, ou sea que está aberto a todo tipo de participantes, xente que sepa nadar, que lle guste disfrutar dunha travesía que suele ser, pois, nestos 17 anos que levamos realizando, sempre tuvemos a suerte de disfrutar de días espectaculares. A xente está quedando encantada, hai moita participación de embarcacións que nos van acompañando durante todo o traxecto, é unha travesía moi segura. Dende o Concello noiés destacaron a importancia desta actividade, coa que se pretende promover a práctica do deporte entre as persoas con discapacidade, impulsando valores como a solidariedade, a inclusión e tamén a integración social mediante o deporte. Ten como obxectivo principal a promoción do deporte no colectivo das persoas con discapacidade, fomentar os valores do deporte, a solidaridade, a integración e a inclusión a través do deporte. As inscricións poden formalizarse na web www.galitimin.com ata o vindeiro 12 de agosto. Dende a organización apuntan a que nesta ocasión non se admitirán aquelas que se fagan fora de prazo.